Deporte e Solidaridade volverán a ir da man en Boiro coa segunda edición da carreira andaina Gealsa Solidaria. A cita, que terá lugar o domingo 4 de setembro, está organizada pola Asociación Barbantia Roda. A carreira arrancará ás 11 da mañá dende a Cachada. Terá un percorrido similar á da primeira edición, cunha distancia de 10 km. A andaina sairá unha hora antes. A saída de meta será dende a Cachada, pasando polas zonas do Paseo Marítimo de Barraña, Saltiño, Graso, Egito, Bodión, sede de Gealsa, onde a carreira voltará de novo hacia Boiro, pasando pola aldea de Brión e xa conectando ca carretera xeral que nos trae ao centro de Boiro, pero aí reconectaremos de novo co paseo fluvial do río Breiro. E iso nos levará pola parte de abaixo, pola zona da piscina, a voltar de novo á casa da Cachada, onde estará a zona de meta. Nesta ocasión, todos os fondos que se recaden na proba irán destinados á Fundación Stop Leucemia contra o cancro hematolóxico. Por esta razón, dende Gealsa fan un chamamento á participación. Porque moitas veces nos preguntamos que podemos facer nós para axudar os investigadores, que podemos facer nós para loitar contra certas enfermedades, e todos podemos facer algo, todos podemos dar o noso grado de area. E non é só facer unha aportación, que insisto, tamén é importante, senón tamén axudar a dar visibilidade, e con eso facémolo a través da participación, así que invitar a todos a que se animen, a que se apunten, e esperamos o domingo día 4 telos aquí en Boiro. Dende a Fundación Stop Leucemia agradecerán a colaboración que permitirá poder seguir investigando contra esta enfermidade. Y nos dimos cuenta que en otros sitios de España sí hay este tipo de fundaciones que aportan mucho a la solución o por lo menos a la investigación. Y teniendo aquí un equipo de investigadores de primer nivel, de primerísimo nivel, nos pareció casi obligatorio el poner en valor ese trabajo y pedir la ayuda de la sociedad para pelear contra el cáncer hematológico. As inscricións poderán realizarse ata o venres día 2 de setembro a través da páxina web de Emersports. O prezo da inscrición será de 10 euros. Tamén existe a posibilidade de colaborar na iniciativa a través do dorsal 0.